O BNG rexistrou iniciativas no Concello e no Congreso para reclamarlle ao Goberno do Estado a cobertura do persoal de Correos, garantindo así un bo funcionamento do servizo. Dende a formación sinalan que dos 15 postos de traballo que deberan estar cubertos actualmente, apenas ao redor de 8 persoas están en activo, porque non se cobren as baixas nin as vacacións. Unha situación que provoca consecuencias negativas para a veciñanza e tamén para o persoal traballador, con atrasos reiterados na entrega da correspondencia da paquetería e unha sobrecarga de traballo para o persoal. O servizo de correos en Ribeira debería contar con 15 traballadores, carteiros e carteiras rurais. Estamos vendo que a día de hoxe tan só traballan 8 dos 15 traballadores que debería contar. Eso está implicando pois demoras na recepción de paquetería e de mensaxería aos veciños e veciñas, nomeadamente no ámbito rural. E queremos, con esta iniciativa, reclamarlle ao Ministerio de Transportes, que é quen ten a competencia en correos, no servizo de correos, que poña todos os traballadores que son necesarios para prestar un servizo público de calidade no noso concello. Na iniciativa o BNG tamén insta ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a manter aberta a oficina de correos de Aguiño no seu horario habitual, unha demanda clave, segundo eles, para garantir a atención á veciñanza nesta zona. Dende o BNG lembran tamén que xa no ano 2022 se aprobara por unanimidade no Concello unha iniciativa para mellorar o servizo de correos, con medidas como a ampliación do horario da oficina, abrindo algunha tarde para atender á poboación ou ás empresas do municipio.